banda juvenil, o señor Santiago García Mella, e entregallo ao alcalde de Lalín, o señor Rafael Cuilla. Concello de Vigo xa disculpou a súa presencia, a súa concelleira, pero entregalle ao señor Cándido Cabaleiro, director da Escola de Música de Vigo, o concelleiro de Educación, o señor Manuel Diosas. Da banda de música da Escola do Grupo de Música Tradicional da Bandiña e da Orquestra, o alcalde de Santiago, señor Martín Noriega, entregalle ao director da banda, señor Óscar Fernández. E para rematar o acto, todas as agrupacións presentes van a interpretar o himno da alegría e a continuación o agradecemento ao Club Colombófilo Alas Compostelanas haberá unha solta de pompas. Dirixe en representación dos directores o señor Óscar Fernández. Hey,